Muy buenas tardes, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy queremos hablar de este verano, de esas fiestas, de cómo se han desarrollado, cómo ha sido su organización y cómo han ido transcurriendo, de estos eventos y de los eventos futuros que se van a llevar a cabo, cómo se prevén que se lleven a cabo, queremos analizar esta tarde. Y para ello contamos con una persona que tiene un amplio bagaje en este sector, en esta sección, y no es nada más que Suso Basterrechea, exconcejal de Cultura de la legislatura pasada, edil de Ferrol en Común, que queremos que nos analice cómo han ido estas fiestas en Ferrol. Suso, muchas gracias por venir. Gracias a vos por lo convite. Bueno, en grandes rasgos, porque después iremos detallando poco a poco, ¿qué valoración harías de las fiestas de este año? Bueno, en primer lugar, teño que poner en valor unha cuestión, e é que son unhas fiestas as primeiras... Bueno, eu teño unhas lembranzas das fiestas complicadas, primeiro porque é un momento onde todo o mundo opina, e en xeral donde hai, lóxicamente, xente a favor, pero tamén é verdade que hai un momento de moita crítica, alguna bastante gratuita e outra non tanto, lóxicamente. Despois, quero ser moi condescendiente, moi liviano co goberno, porque sí que é verdade que as primeiras festas sempre son máis difíciles de facer, porque hai pouco tempo e demais. Si aí toca defender un poquito o que se fixo, porque se comentaba que non había quedado nada pechado, pero sí que é verdade que é unha costume en Ferrol de deixar a un posible novo goberno pois que xa empece a aplicar un pouco as políticas culturais que entenden que son máis son as súas, va. Con respecto a esto, el otro día venía Antonio Golpe y decía eso, se criticaba porque no se había dejado nada, pero él comentaba, y si hubiera dejado algo, también criticaríamos que lo habían dejado porque él decidía lo que había que hacer. Así que Antonio Golpe en esa situación, en esa y en las demás, porque hemos de decir que cuando hablábamos, te citábamos, decía Suso Basterrechea, solo tenía palabras de agradecimiento, que decía que a pesar de estar en otro lado, en otro partido político, habías estado ahí para sus dudas. Bueno, a verdade é que sí que é verdade, isto me gusta medirme un pouco porque sí que é verdade que vin que tiñan problemas para arrancar con este tema e tuve un par de xuntanzas, eu quise ser moi leal, oferté a xente cola que eu traballaba habitualmente, eu di unos consellos, algunos se utilizaron, outros non tanto, e tamén é certo que en alguna ocasión, dende non a Antonio Golpe precisamente, que con el que teño unha magnífica relación, pero si de outras partes, pois se había señalado, bueno, que era consello de Suso Basterrechea, é dicir, eu di unos consellos e algunos se cumpriron, e outros non tanto, pero sí que é verdade que se fixou unhas festas de presuposto bastante elevado con respecto a dos anos, pero que saíron bastante, bueno, por los medios, por los medios. Pero, bueno, eu creo que poden estar tranquilos, cumprieron o que son unhas festas, que había xente nos concertos, máis ou menos, e en xeral, pois, un balance máis ou menos positivos. Culturalmente, artísticamente, eu teño outros parámetros, me interesan máis outras cuestións, pero, lóxicamente, a ciudadanía decidiu que eu xa non fora o concelleiro, e non teño nada que señalar, porque además entendo, e en eso ás veces a xente que estamos no mundo da cultura somos un pouco prepotentes, que ao mellor simplemente que algúns aspectos que eu entendo que unha política de esquerdas non son as que eu levaría adiante, pero ao mellor son máis populares. É o único que sí que é verdade, e agora que teño a tranquilidade de xa non ter que a obriga. Entón, se facía un comentario importante, eu que non veraneo moito fora, pero sí que suelo ir á Pobra do Caramiñal e a veces máis chego ás festas de Ribeira e demais, ou sin salir de Ferrol, as meninas de Canil e demais, non? É dicir, ou la Parrocheira, este fin de semana, o tema de ambiente de festa en Ferrol, non? É dicir, eu creo que o problema de Ferrol en ocasións é que a xente hai que facer máis actividades por la... Non, é dicir, Ferrol vive as súas festas con unha cierta... bueno, non somos especialmente vinculados, non nos vemos especialmente vinculados a esas festas, quitando o concerto inaugural, os fogos, e pouco, e así. Non se ve ese ambiente festivo en xeral, pola tarde, por tal. E non é tanto unha cuestión de eventos, que ás veces os hai, como, bueno, pois... así son as festas en Ferrol, si se vive máis nos barrios, tal e cual, tamén hai que señalar, é dicir, se pedía orquestas, por exemplo, unha das cuestións que se pide. Bueno, comentaba onte, porque fixe unha publicación en modo irónico,
porque sabedes que eu non son moi de traer orquestas, a verdade, e ese San Benito xa o arrestro, e xa loitei con el, pero, bueno, as orquestas máis importantes han pasado con esforzo, non polo Concello, sino con o esforzo das comisións das festas de distintos barrios, por Santa Mariña, por Desmelle, por San Xoán, etcétera, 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 por distintos barrios da cidade. Eu creo que, bueno, volvo a decir, primeiro, creo que foi un esforzo, felicitar, parabenizar a Golpe por sacar adiante en pouco tempo unha cuestión que además administrativamente a xente non o sabe, pero é moi difícil e está cheo de atrancos e dificultades. Eu determinadas cuestións artísticas non as comparto, pero, bueno, fixeron as súas festas. Eu non teño nada que decir porque, entre outras cosas, non é un tema valorable políticamente, non é valorable culturalmente, non? Con respecto al presupuesto que comentaba anteriormente, antes de que se realizaran esas fiestas, le preguntaban y decía que le había dejado, en cuanto al tema económico, muy apretado, pero parece que después se ha contado con más presupuesto. É verdade, parte del sentido de responsabilidade que tiña. Primeiro, o presupuesto que manexa a Concellería de Festas en Ferrol é moi pequeno. É moi pequeno, xa que se falan de miles de euros, sí que é verdade, con respecto a miles de euros, pero non ten nada que ver con incluso povos bastante máis pequenos que Ferrol. É un presupuesto para todo o ano que implica cabalgata, que implica pepitas, entroido, tratar de apoiar algunhas cuestións de outro tipo, e o presuposto leva moitísimos anos sin moverse. Además, leva moitísimos anos sin moverse dende os tempos en que había unha crisis e onde os prezos habían baixado. Esos prezos están subindo. Para poner un exemplo, agora me pregunta, bastante xente por la rúa me pregunta, canto se tira nos fogos de Amboaxe? E dixen, pois mira, se están tirando unos 15.000 euros masiva, e a verdade é que é moito, e sobre todo que eu comparto, coa preocupación que hai agora hoxe en día con o tema dos fogos e, bueno, as molestias que xeneran, por suposto, as mascotas, pero máis importante para nenos, se está descubrindo con autismo, etcétera, etcétera. Pero falando coa xente que se dedica a esto dos fogos, en Ferrol se chegaron a tirar 70 e pico mil euros en fogos. Pero daos cuenta que antes, na época, falo da época de Bonifacio, sí, así é, se tiramos 15.000, pero se tiraban 70 e pico mil euros. Porque había unha época que se dedicaba moitísimo diñeiro ás festas, entre outras cousas, porque Ferrol non tiña o que ten hoxe en día, que é un teatro Jofre e un auditorio. Estou falando, por exemplo, na época de Bonifacio Borreiros, e Bonifacio Borreiros non tiña que se le debe a él a rehabilitación do Jofre e non existía o auditorio. Entón, o que tiña era a capela do Torrente Ballester, un espacio moi menor, e tiña ese diñeiro que se concentra, que se divide ahora en unha programación ao longo do ano, pois se concentraba en unha semana. Entón, os presupostos dos grupos eran enormes, os presupostos dos fogos eran enormes e demais. Dito eso, sí, é verdade, quedou pouco diñeiro para as festas, e iso comentaba a Golpe, además, eso creo que hemos tido honradez, non? É dicir, eu ano pasado había gastado alrededor de 250 ou 170.000, non me lembro exactamente. Bastante menos, por lo que se dice sí, ahora, que nos ha dicho claramente unos 300. Creo que se publicou o ano pasado 280.000 e este ano han publicado 330.000. Con lo cal, sí que é verdade que eu creo que le deixaba directamente para festas uns 200.000, non me lembro agora exactamente, e dixen que había que conseguir un pouco máis de diñeiro para tal. Tamén en 2017 se fixeron con 230.000 euros, é dicir, podemos dicir, é moito diñeiro? Sí. Algunos caches son moi altos? Sí. Que vale a cultura? Pois iso, é dicir, e ás veces chegas e consigues cosas moi económicas. Eu, falando desto e dos cachés, eu comentaba que en outubro de 2017, non fai 2 anos, eu traxe na Rosalía a Ferrol e costou ao Concello de Ferrol 5.500 euros. Pero aquella Rosalía... Claro, pero en 2 anos, ahora vale, según se hai que facer ao alcalde de Valladolid, 400.000 euros. Exacto. É dicir, me refiro que os... Aí tuviste ojo. É sorte. Vamos, tampouco que eu non son experto en música, aínda que moita xente pensa que sí. Fixen caso a Propetor e tal, e, bueno, non dá moito diñeiro, e parecía, e eu estuve no concerto, teño que decirlo, que estuvo moi ben, e eu que non son fan de Rosalía precisamente, o concerto estuvo moi ben, e teño que decir que en un auditorio de 800 plazas creo que vendimos 500 e pico entradas a 10 euros, o sea, traigo a Rosalía al auditorio, madre mía, o sea, en 5 minutos están esgotadas as entradas. Entón, pues, o mundo da cultura e de la música funciona un pouco así. Bueno,
preguntado na comisión de hacer o dinero, pero efectivamente se han gastado, es decir, ainda que había pouco dinero, al final se gastó máis dinero que ese outros dinero anos. despois como repercutirá? Bueno, ¿Se sabe? a ver, es que aquí, todo, es decir, es que fagas o que fagas, siempre va a haber una crítica. Es decir, si se gasta eso, porque se gasta eso. Si quieres traer a alguien, que aquí nunca viene ninguén, que si no sé qué. Es decir, bueno, pues hay que acostumarse que, por exemplo, en as festas de verán na Coruña se gastan casi 2 millóns de euros. Bueno, pero a Coruña Bueno, a Coruña sí, pero si multiplicamos habitantes, para poner un exemplo, Cultura de Ferrol ten incluídas festas 2.100.000 euros e Cultura da Coruña ten 28 millóns de euros. Non me salen as cosas, é dicir, sí que ten máis poboación, pero non tanta máis, é dicir, multiplicamos unha cosa por outra, pues Coruña tiña que ter 1 millón e pico de habitantes, o sea, é dicir, o presuposto de Ferrol é o que é. Con eso creo que, bueno, en este voy a ser un pouco pedante, pero creo que se fixe unha programación, además recoñecido, de moitísimo nivel, e as festas son moi difíciles, primeiro tes moi pouco tempo, despois os grupos suben moitísimo o caché, e además, aínda que pareza mentira, tanto como para os grupos se va a todo lo que son as estructuras que se ponen. de escenarios, son, etcétera, etcétera. Tivo pouco tempo, ou alguna queixa vin polas redes, eu asistí aos concertos, asistí a bastantes concertos pero a Boaxe, eu o primeiro fin de semana non estive aquí, non vi ni a Fangoria ni a Dorian, pero si asistí a outros concertos. E, bueno, agora, es decir, los demás son gustos persoais, quería decir eu. ¿Qué le pareció? Siempre se dice que llama la atención con lo que se empieza y con lo que se termina. En esta ocasión, Fangoria, y terminaron con los celtas cortos. Y ya aprovechando que tiene experiencia en este sector, ¿cómo cree que lo vivió Antonio Golpe cuando en el mismo día se entera que Siniestro Total no va a ir y finalmente consiguen que lleguen los celtas cortos? Eso debía de ser duro en un momento. Bueno, creo que le salió bien. O sea, Sí, me refiero no. con ese terreo que al final, eu vi eu son moi de Siniestro, porque me crié con eles, moito máis que de celtas cortos, pero tamén é certo Hubo que... mucha gente como yo aquí misma que cuando dijeron celtas cortos sonreímos aún más. Sí, por eso digo, pero dito eso, vin a Siniestro fai 2 anos e vin algo do concerto de tal e creo que mantén ao mellor está máis en forma a celtas cortos que Siniestro. Despois, quen le guste máis Siniestro e tal e cual, a mí máis divertido Siniestro, pero creo que además toda a xente da miña confianza me dixo que celtas cortos dio un bo concerto, Sí. por lo tanto, bueno, pues se solucionou ben. Eu creo que traballou con... creo que... non quero falar moito desto, pero sí creo que hai xente cola que se pode traballar moi ben en Ferrol, pero tamén creo que se traballou con xente axeitada, e creo que solucionaron de unha maneira relativamente moi correcta, ¿no? O sea, foi un éxito de público, iba a serlo todas, porque el tema de Canido cos fogos e tal e cual, estaba claro que como o tempo acompañase iba a ser unha cantidad de xente enorme, despois o espacio é máis pequeño, con lo cual dá máis a sensación de que hai moitísima xente, etcétera, etcétera. Eu, se acaso, e todos tiramos un pouco diso, pero por unha cuestión económica tamén, hai que recoñecerlo, que hai un pouco de mirar ao pasado, porque sabes que é un éxito la relación calidade-prezo, ainda que algún caché me pareció alto, pero son así, non digo que non, sino que é caro, pero traes apostas menos coñecidas e hai que aceptar. Viñeu Marlon, a maior dentro de 2 anos Marlon un grupo multitudinario, sabe decir, bueno, era un grupo que tiña, estive no concerto, a verdade é que foi un concerto moi aceptable, había xente nova, non había moita xente, pero a xente que estaba ali disfrutou. Ao mellor dentro de 2 anos traes a Marlon e é como traer tal, é dicir, a xente dice, se aposta por tal, é difícil, a xente nova, además, eu que son profesor, en xeral, pues, son moi de orquestas ou grupos complicados. A mí, para falar tamén de fracasos persoais, fai 2 anos me decían de traer a Zetangana, que é un rapaz que gusta moito a xuventude, e ora cuesta unha pasta, era novia Rosalía daquela, e era moi económico tamén, eu non o vin, entre outras cosas, por temas que non me gustaban, e que además que están por enriba da parte cultural, no traxen, e seguramente estaría cheo. Sin embargo, trajimos aos chicos do maíz e triunfaron, a xente nova,
é arriesgado, e as festas son arriesgadas. Eu non son moi fan de Fangoria, só que decirlo, teño que decirlo, estaba cheo, por lo cual, nada que decir. A mí, musicalmente, non me aportan nada, nunca me gustan, non me gustaron ni eu que son da súa xeneración, non me gustaban daquela, non me gustan agora, pero, bueno, son profesionais, a xente que traballou no concerto me dixo que houve problemas, pero se resolveron de maneira moi profesional por parte do grupo. Alaska é Alaska, a mí non me va, pero, que decir, o sea, a mí non me va como... Para os gustos... De todas maneiras, a xente pensa que, a mí todo o mundo, es que trae o que le gusta, Suso, tal e cual. Non, a mí, eu teño uns gustos musicais moi raros, teño que decirlo, e se me fío de mis gustos musicais, ao mellor estou só deante do palco, así que tampouco teño nada que decir. Había xente, se cumplió, bueno, nada máis. De otro asunto quería comentarle, porque esa misma semana en la que terminaban las fiestas, coincidiendo el sábado con los fuegos de San Ramón, con los celtas cortos, continuó la fiesta en este fin de semana, porque el domingo siguió continuando con esas meninas de Canido. ¿Qué valoración harías de las meninas de Canido de este año? De nuevo vinieron, por ejemplo, el grafitero Sphere a pintar allí, y coincidiendo pues esos juegos, esos conciertos, ese fin de semana, Canido estaba a rebosar, como comentábamos. Sí. Bueno, domingo no, venres e sábado e domingo, os tres días, sí, coincidía, porque era coincidente. Vamos a ver, o primeiro dá os parabéns a toda a organización, especialmente a Eduardo Admida, creo que además, que sempre as meninas de vez en cando dan problemas organizativos, creo que atopou un equipo para traballar que le dá, e agardo que dure moitos anos, que le dá estabilidade ao evento, que o evento é un éxito, é dicir, se cumprió os obxectivos marcados e, sin dúbida, contribuyó nos últimos anos a conseguido o que se quería, que é revitalizar un barrio que, además, tampouco é exclusivo das meninas, que creo que ademais ten unha, e hai que felicitar por eso, un asociacionismo en xeral moi activo, moi moderno, envexable, e que además está facendo, continúa facendo ao longo do ano moitas cousas. Canido é garantía de éxito hoxe en día, fagas o que fagas, os mallos, o non sei que, todo está cheo, sempre está cheo, sempre está cheo. Eu que vivo na Madalena, pero limítrofe con Canido, la verdade é que é un placer ir a ese barrio, as cousas como son. Sí que é verdad que quizás lo que corremos el peligro de parecer que nos centramos moi en Canido e temos abandonados outros barrios, pero, bueno, creo que foi unha medida que se podía tomar, se tomou e funcionou ben. Eu teño, ás veces he estado envolto en polémicas nas redes con el tema das meninas, bueno, é difícil, además, levar un papel público niso. Eu teño un gran cariño ás meninas, de outras cousas, porque cando fai 10 anos, 11 anos, 2008, Eduardo, que acompañaba naquel momento, e outras dos personas, artistas do barrio tamén, se achegou ao Concello para ver se podíamos apoiar ese tal, a persoa cola que trataron, que a Concelleira de Cultura da Yolanda Díaz, e eu era o asesor de artes plásticas de Yolanda. E fun o primeiro que tuvo contacto, e, bueno, a verdade é que daquela non existían as meninas como tal, e dixen, bueno, isto pode funcionar, vamos, pedía un apoio económico, e dixen, pues, eu creo que se pode intentar. E a verdade é que, dende o primeiro ano, dende logo non manexa os números de visitantes, non sei cuáles son, o sea, al marxen de máis arriba, os debates, se unos son moitos ou tal e cual, bueno, estar ali se te das conta que é moitísima xente, é dicir, non eran os números de hoxe en día, pero sempre funciona. O sea, dende o primeiro ano, aquelo, dicías, joder, había un ambiente magnífico, a rúa estaba chea, dinamizante, moi ben. O sea, entón funcionou moi ben. Eu son artista plástico, entón o debate para mí é moi complicado. Aquí se ha cumprido os obxectivos, que creo que sí, por suposto, si esta é a razón, é dicir, é un debate moi profundo. Sin dúbida, ha cumprido esa labor, sirve de polo de atracción da xente. Ferrol non está sobrado de eventos que, ademais, poden diversificar, cosas como a Semana Santa, onde arrastra turismo, é un valor turístico, etcétera, etcétera. Eu creo que é lícito que, a partir de aí, pues, que faga eso, pues, encontre unha vía de crecimento para persoal, para o barrio, e en xeral eu contento, me gustou.
De otra de las carteras que llevó a cabo le quería preguntar, acabamos de conocer unos datos con respecto a estas vacaciones, a este periodo estival, un 15% de turistas se ha notado más que se han acercado a las oficinas de turismo para preguntar sobre los sitios a los que visitar, y además el Museo de la Construcción Naval ha conseguido una cifra récord en cuanto a personas que han asistido. ¿Qué valoración haría? Esto es síntoma de lo que habían hecho en su legislatura. Eu creo que vamos a ser moi francos, e a mí me gusta ser moi sincero e me gusta ser moi sincero. É dicir, eu creo que, en primeiro lugar, Ferrol leva anos medrando en estas cifras, en estas cantidades. Cada ano hai un incremento deste tipo aproximado con respecto ao ano anterior. Levamos anos de crecimento. Creo que hai moitísimo marxen de mellora, moitísimo marxen e sin moito esforzo, o sea, tal, aunque creo que hai algunhas liñas de actuación que están funcionando ben, se está multiplicando o turismo na cidade. Tamén hai que ser xustos, é unha multiplicación que se axusta tamén bastante ao que sucede no conxunto de Galicia, pero creo que Ferrol debe de coller o espazo que merece en la cidade. Últimamente nas redes, sí, es que es verdad que hai unha especie de repunte, de un cierto orgullo de Ferrol, porque sí que é verdade que en Ferrol somos un pouco pesimistas e non somos os mellores embaixadores do mundo da nosa cidade. E o certo, que é un dato que non coñezo este ano, pero sí que levo visitando os últimos anos, sí que levo vendo os datos dos últimos anos, non solamente é moi importante que vaya incrementándose o turismo, lóxicamente o deste ano pues tiene que ver co traballo que elaboramos nosotros, porque deixamos o mandato ao principio de verán. Pero hai algo moi importante, que é el boca a boca, e el índice de satisfacción da xente que nos visita é enorme, moi alto, por calidade, por sorpresa de paisaxes, por gastronomía, por prezos, etcétera, etcétera. E iso, es que se encontra en Ferrol, non sei que, non, que a xente de Ferrol sea consciente de que el nivel de satisfacción da xente que nos visita é moi alto, moitísimo máis alto que outros destinos, con lo cual temos produtos moi bons, e hai moita xente que dice, mira, vino xente de Madrid, pues Ferrol é moi bonita, Ferrol é moi bonito. E eu creo que, además, pese a mensaxes catastrofistas, cada vez Ferrol é a cidade de Galicia que máis está rehabilitando na Madalena. Creo que o barrio está espectacular, en verán, con luz, con calor, con actividades, estando na rúa, nas terrazas. Te das cuenta que o nivel de vida da nosa cidade para un visitante de fora é moi alto e é moi bo. Con lo cual, parabenizarnos. Aquí sí unha cuestión moi importante, Camiño Inglés, que é un punto importante. Crecimiento por diante todo. Ven o año Xacobeo. E a mí me gustaría saber quen fai en Santiago os concertos do Xacobeo. Non é o Concello. Eu pediría a implicación, porque Ferrol ten un diñeiro, volvo a decir, unha cidade pobre. É así, non unha cidade con un gran presuposto. E pediría a implicación de outras administracións, especialmente a Xunta, a Diputación, pero especialmente a Xunta, en sacar para diante, además a masificación de outros camiños é moi grande e cada vez máis xente está facendo o Camiño de Santiago como nos últimos, creo que 10 anos, pasou o Ferrol de ser, se non me lembro mal, o número 20 dos principios do Camiño a ser o número 5, con lo cual a subida hai un debate sempre con esta guerra que temos con a Coruña, cuál es el tal e cual. Bueno, é un debate ficticio, porque a Xunta sacábamos que sacou el folleto con el fado da Torre de Hércules, pero la realidade é que el 97%, se non lembro mal, da xente que comeza o Camiño Inglés o fai de Ferrol, con lo cual les damos un baño, hemos gañado esa batalla, pese aos esforzos que tal. E eu pediría unha implicación de outras administracións e meter moito diñeiro no Camiño Inglés, porque en outras cidades, porque en outros camiños, é unha administración como la autonómica a que pone en marcha planes, porque además o Camiño Inglés non implica solamente a Ferrol, implica, lóxicamente, a moitos cidades veciñas, Nadón, Pontedeume, Neda, etcétera, etcétera. E logo tratar de unha reivindicación que eu creo que é fundamental para o Camiño Inglés, que é el albergue. A mí me gustaría, a ver se chegamos a tempo. Eu o vexo claro, e en su día estuvo moi preto de iniciarse os trámites, e outro día vi que había unha noticia. Eu creo que o edificio de aduanas, que é un edificio abandonado, é un espazo fantástico para que alguna administración inverta non solamente na compra, eu creo que a administración central, e de feito miña organización fixo alguna referencia a isto, debía de ceder
gratuitamente ese edificio a la administración local y que otras administraciones, como es la Diputación, se implicaran en una restauración de ese espacio y que creo que es o camiño, é o principio do camiño, creo que é un espacio magnífico. La xestión non va a ser fácil atopar unha xestión porque tendría que externalizarse, aunque eu, lógicamente, estou por lo público, pero vexo que a partir de los parámetros de funcionamiento do Concello é difícil, pero é necesario un albergue. Creo que é un punto fundamental para resaltar ese camiño, ¿no? Tenemos que ver qué sucede con eso, pero antes de finalizar esta entrevista me gustaría que me comentara también la intención, esto que nos decía el otro día Antonio Golpe, le preguntábamos por cultura y su política de gestión y sostenía que su intención era continuar con lo que funcionaba, con lo que había llevado a cabo, pero que le gustaría potenciar más la ópera o el teatro de cómo lo hizo usted. Bueno, pues... Sí, un silencio, a ver cómo contestan. No. En primer lugar, agradecer que se dé continuidade a algunos ciclos. El Jazz Ría, que tamén nació con nós, luego este verano, que ano pasado foi finalista de los premios Martín Codas como mellor festival de Galicia. Nos ganó Pardiñas, que eu era un neno e iba a Pardiñas, e moi merecido a Pardiñas. Pero creo que sí que é verdade que hai eventos que merecen, porque hai xente detrás que está mimando o evento, non é unha virtude miña, merecen unha continuidade, porque funciona moi ben. Teatro, bueno, teño que decir, por exemplo, aquí temos unha realidade e creo que hai que respetarla, é dicir, lóxicamente temos eventos como Fora do Mapa, que é teatro de rúa moi específico de Ferrol e moi reseñable. É verdade que se me dixo que había menos teatro, pero para mí algo incuestionable é que Nadón e Ferrol temos que entendernos e compartimos espectadores. Temos un pazo da cultura de Nadón con 900 espectadores e un pazo da cultura de Ferrol con 900 espectadores que están a 2 kilómetros escasos. Moitos ferroláns ten máis preto o pazo de Nadón, moitos nadonenses ten máis preto o pazo de Ferrol. E había un acordo non escrito tácito de que Nadón levaba moitos anos de ventaxa no teatro e que nos íbamos a tratar de non contraprogramarnos e que nos dedicaríamos máis á música e que eles máis ao teatro e así é unha forma de complementarnos e creo que entre Nadón e Ferrol, teño que decirlo, nuestra zona ten unha programación cultural excepcional e ao nivel de cidades moi importantes. Ben, se pode, dende logo, nos últimos tempos hemos tido a artistas fundamentais do teatro e obras moi importantes en Ferrol, pero sí que é verdad que ten máis continuidade en Nadón, da mesma maneira que eles ten música, pero temos máis continuidade en nos. Me parece que é un complemento fundamental e creo que sempre se está falando da unificación de municipios e de la mancomunidade, creo que os pasos serán andando e creo que esa complementaridade me parece ben. Más teatro, sin dúbida, pero que non pode ser, e ha pasado, que teñamos a mesma obra, Nadón e Ferrol, con un mes de diferenza. E iso ha pasado. E iso é nefasto para o diñeiro municipal, para o diñeiro público, e é nefasto para os espectadores, porque os espectadores, tal, excepto Carlos Blanco e Tudiñán, que viene a Ferrol e a Nadón 5 veces o ano e venden todas as entradas en 0,5. De hecho, eso así pasó. En la Pazo da Cultura comienza la programación este viernes con esa una noite na praia, que acaba de estar en Ferrol, que acaba de estar en Ferrol, pero que se agotaron las entradas hace nada. Non ten sentido porque vamos a encher Ferrol, Nadón e 20 veces que veñan. O sea, pero non pasa con tal, non pasa habitualmente. E logo la ópera. Nos levamos unha ópera semestral, tal igual. Unha ópera asequible a Ferrol. Bueno, eu non sei se a xente sabe o que vale unha ópera, iba a decir de verdade, la de ahora, que creo que ten unha dignidade e unha calidade, pero un espectáculo de ópera como el que pode haber en Pazo da ópera de A Coruña, vale presupuesto destinado a programar de todo ano de Ferrol. Esa é a realidade. Entón, hai unha serie de compañías que fan moi dignamente un traballo, vale para presentar esa ópera. Nos hemos tido algunhas grandes figuras da lírica, non en ópera, pero sí hemos tenido algunhas das grandes figuras da lírica en Ferrol, moi importantes figuras, e me parece ben que haya máis ópera. Simplemente, a ver se hai presupuesto, non? No, es decir, esas compañías ven, son compañías asequibles, a xente, bueno, vale para ver ópera e xa está. Pero sí que é verdade que igual que a ópera de Coruña, pues, lóxicamente, pues, ten unos abonos que a xente paga auténticos disparates para ir á ópera, porque vale
300.000, 400.000 euros un día dunha ópera destas como as vemos na televisión, non? Aquí tenemos compañías moi dignas, vuelvo a decir, que hacen un traballo e que además pues, permiten a presupostos e cidades como a nosa poder albergar ese espectáculo que ten sempre moito público, que son os espectáculos máis caros que pasan por Ferrol, porque Ferrol, hai que decirle aos ferroláns que ten un diñeiro en cultura, os prezos das entradas son moi inferiores a moitas cidades da contorna, e a ópera, pues, precisamente para cubrir ese prezo, porque moita xente, moita banda, orquesta, tal, pues son dos máis caros. Se me queixaba a última que traxe eu, Madame Bovary, creo que había sido, Madame Butterfly, perdón, se me queixaba alguén de que eran máis caros que outras cosas, pues, pero es que nos vamos unha parte de caché e outra parte va para, non é por un capricho, va directamente para la compañía. Vuelvo a decir, aquí concertos que en Madrid o que en otras ciudades valen 30, 40 euros, en Ferrol valen 15, 18 euros. Y hemos traído espectáculos que solo iban a Madrid, Barcelona y Ferrol. Y esa es la realidad. Sí que es cierto que ha habido espectáculos populares en los que se podía llegar a todo el mundo. Ya veremos cómo se va a llevar a cabo este curso. No me gustaría tampoco rematar esta entrevista sin desexar a mellor das sortes a mi sucesor, porque será a sorte da cidade. Desexar que creo que de la parte máis orgullosa da xente de cultura, creo que hai moita xente que está tal, desexar que se continúe profundizando. Ferrol depende, e además con os vaivenes políticos da cidade sabemos que cambiamos permanentemente, desexar que haya unha estabilidade en aquelos aspectos que se han conseguido, que sea un referente, porque Ferrol a día de hoxe é un referente na cultura de Galicia e de outras partes, hai que decirlo, e deixar que siga medrando, crecendo, que se confíe na xente que ama o que fai, que mima o traballo e deixarle a golpe a mellor das sortes e, como xa se o dixen a él en persoa, e xa que él tuvo ademais a honradez e ademais a deferencia, a amabilidade de decirlo en público, pois volver a ofertar en público pois que todo aquilo que como eu pode aportar personalmente, pois eu encantado porque o ben da cidade está por riba de codes políticos. Eu me sinto moi recoñecido por aí, a xente me dá agadimos, en outras cosas me dan palos tamén, aquí estamos para todo, pero sí, creo salí moi satisfeito porque creo que con el tempo se recordará pois unha época bonita, brillante y simplemente que sea estable, es lo único que deseo. Pues con este deseo terminamos. Suso Basterrechea, muchas gracias por venir esta tarde a Espacio Abierto. Pues nada, moitas grazas a vos e potenciar tamén as artes plásticas olvidadas, que é mi campo, y aínda que se fixeron cousas, hai que darle máis canchita e máis caña. Pues con este mensaje terminamos. Ya saben, nosotros nos despedimos, pero volvemos los próximos días a la misma hora con este Espacio Abierto. Antes, recordarles que nos pueden seguir en nuestra página web, en las redes sociales o en el propio canal de YouTube. Que tengan muy buena tarde.